Sí, sí, empezamos. Vale. Pois comenzamos logo, que xa imos un pouquiño por enriba do tempo, para que non se nos faga máis tarde, porque ademais estas sesións nas que hai varias personas sempre son especialmente delicadas para poder aproveitar os tempos e que non se lle quede o tempo aos últimos sempre recortado. Mirade, esta sesión penso que é moi interesante. Está diseñada para explorar desde a perspectiva, neste caso, de tres compañeiras, de tres profes que coordinan clubs de lectura nos seus institutos, as estrategias, a mediación lectora e as estrategias de dinamización dos clubs de lectura. É unha sesión que creo que vos pode ofrecer moitas claves e pistas para inspirarse, para facer o voso traballo se cadra todavía un pouco mellor. Yolanda Sánchez, que ven do IES Sagrado Orzán da Coruña, Andrea de la Torre, que ven do IES Valadares de Vigo, e Nine, que, do IES de Brión, Nine Paz, Anxos Paz. Cada unha das tres compañeiras vai abordar este asunto, esta cuestión desde distintos planos, desde as estrategias e as cosas que fan nos seus institutos. Cada unha delas experiencias moi valiosas e moi interesantes. Así que, sen máis dilación e sen máis preámbulos, empezas ti, Yolanda, verdad? Vale, grazas, moitas tardes. Sabedes que somos profes que xa me poño en pé, verdade? Non teño un xid, pero necesitaba ter unha pantalla máis cerca porque a vista xa nos vai cansando un pouquiño. Probablemente hai xente de aquí que recoñece este cadro porque é identificativo tamén do noso centro. Pero eu, antes de comezar, dende o noso blog, primeiro darlle as grazas á asesoría, como non sempre, porque non sabemos moi ben por que nos chamaron. Entón, eu síntome aquí un pouco, máis que nada como representación de moitos centros nos que estiven, nos que me formei como bibliotecaria, como esa dinamizadora. E, sobre todo, quero destacar dous, que ademais hai xente aquí presente moi querida, do IES As Mariñas de Betanzos e, como non, do IES de Catabois, onde pasei 10 anos con Pilar e con outras compañeiras. E agora sí, agora imos ao IES Sagrado Orzán da Coruña. E que vos comento eu? Que estamos nun barrio do máis poboado, do máis diverso, cunha densidade de habitantes, din que das maiores da Coruña, teño lido por algures que de Europa casi. Pero quero que se presenten eles mesmos nun vídeo de hai 2 anos, pero podría ser actual, vale? O mellor temos que aguantar aquí un momentiño, un par de segundos. Si no eres capaz de hacer ciertos sacrificios cuando merece la pena. Marcha o anuncio, vale? No es para... Estamos en el Instituto IES Sagrado Orzán da Coruña, donde podéis ver una pequeña representación a mi espalda de todas las nacionalidades que conviven en nuestro centro. Ucrania, Reino Unido creo que había por ahí, Argentina, Venezuela, más de 16 nacionalidades distintas conviven en nuestro centro. Pues somos un pequeño reflejo de nuestro barrio, ¿no? Hay más de 70 alumnos de distintas nacionalidades. En el centro, evidentemente, trabajamos con la realidad que nos circunda y lo que pretendemos es que nuestros alumnos, desde el momento que llegan, se sientan, lo primero, queridos, aceptados y bienvenidos. La parte académica es muy importante, pero la parte personal, mucho más. Me llamo Diara y esta bandera es de Senegal. Hola, me llamo Ana y soy dominicana, pero esta bandera es de Paraguay. Me llamo Albania y esta bandera es de República Dominicana. Me llamo Mario y esta bandera es de Argentina. Me llamo Yamila, soy de Uruguay, pero llevo la bandera de Ecuador. Yaritza y esta bandera es de Suiza. Miguel y esta bandera es de Croacia. Bilbao y esta bandera es de Chile. Me llamo Sandra y esta bandera es de Reino Unido. Me llamo Denise y esta bandera es de Perú. Me llamo Mario y esta bandera es de Cuba. Deixo volo por aí. E entón, o noso primeiro... Eu levo 3 anos nada máis, no IES Sagrado Orzán. O primeiro védelo aí, o primeiro club de lectura que xurdiu foi Babel. Entón, aquí hai moito filólogo, moita filóloga, e di, a biblioteca de Babel, de Borges, claro, como non, ese encontro, esa metáfora inmensa, pois non, noso Babel, como vedes por aí, e xa puidestes observar todas e todos, ven pola diversidade.
diversidade de linguas, diversidade de necesidades, de querer aprender, de querer adaptarse. Xorde Babel, con alumnado, profesorado, con persoal non docente, xa xorde un club diverso sempre. Entón, hai 4 anos que entramos no Plan B, e po vindeiro facemos unha Babel, o que é o Club Babel. Por suposto, na Biblioteca de Borges tamén había aí un demiurgo. Nos temos unha demiurga que Milagros, teño que nomeala porque realmente sen ela a nosa biblioteca non tería sido o que é hoxe en día. Entón, leva 10 anos, vai para unha década xa. E hai algo na Coruña, eu levaba 10 anos en Ferrol, e hai algo na Coruña, vivino un pouco, que é o Grupo Dado. No Grupo Dado reúnense, e estades aquí, eu sei que estades por aquí, integrantes de Dado, bibliotecarias e bibliotecarios de 6, empezaron sendo 6 centros da Coruña, e que compartían lecturas e clubes, e compartían un espectáculo final onde se reunían e amosaban todo o que foran facendo durante o ano. Tedes aquí a última foto que sacamos, onde apareceu por aí, pero de casualidade. Eles levaban traballando moito tempo máis. E despois, cara ao final, comparten en Quedanzas, xa vedes, un grande festival. Temos a sorte tamén, hoxe Sagradorzán, de estar ao lado do Centro Cultural Ágora, que seguramente que hai persoas aquí que coñecen, e entón compartimos actividades coas bibliotecas municipais, coa Biblioteca do Ágora, e deixanos o espazo, así como este inmenso, para a gala de Dado. Oxalá que retomemos todo iso. Entón, ledes aí, non? Alumnado variado, culturas, linguas, club de lectura xa co nome de Babel. E como non, van xurdindo, segundo van xurdindo necesidades e inquedanzas lectoras, empezan a xurdir clubs de lectura. E nos facemos, teño a sorte de que somos 7 no equipo, temos un luxo. Ainda que este ano non houve moitas horas para a biblioteca, como a vos, e houve bibliotecas tamén dedicadas a aulas, pudemos ir mantendo diferentes clubs de lectura. E, por suposto, a nosa última achega, agora iredes vendo un pouco un a un, non tardou en chegar, e tiña que ser así, non tardou en sair do armario o noso querido club LGBTIQ+. máis. E aquí ustedes, vale? E aquí ustedes. Non é o club LGTB, tedes o alumnado que vistes antes, pero representan. Quero que vexades unha pequeniña historia de... Comezamos, por exemplo, por Babel, por Mario, que sí que está aí. Vedes, están, que eu ainda non estaba. Profesorado, este é o noso actual Babel, máis pequeno. Tardamos en botar a andar, supoño que como moitos de vos, supoño como no caso de Andrea ou de Nine, que tardamos en botar a andar os clubs de lectura. A xente andaba un pouco con medo, pero o alumnado mesmo nos pedía, nos decía, cando comezamos? E é que empezamos por Babel e seguimos con clubs de francés. Temos 2 clubs de francés e un que fai teatro, tedelo aquí. Está no blog, así que entrades iso nas ligazóns. Eso era nunha gala Dado, o noso grupiño de francés fixe unha pequeniña representación. Temos despois a Gibao. Perdón. Estou aquí con Bosco, desculpade. Boa esta ligazón que parece que vai mellor. Vale. Gibao, con o noso club de poesía. O club de poesía empezou, pois porque sí, pois porque, por exemplo, o noso club de poesía sempre vai relacionado con algún tipo de alimento, porque además nos creemos que a poesía para nos é como pan. É necesario tamén, pero a xente dice, eu podo comer sin pan. Sí, comes sin pan, pero cando rebañas, cando pasas así, aquí iso sabe diferente, iso é o máis rico e máis bo. E que ademais temos un director, que tedes aquí en baixo, pois que tamén ten alma de poeta,
E entón foi un club de poesía que naceu grazas á achega, e temos a François Dabó, que é poeta, e temos a outro profesor que tamén fai poesías. E entón achegamos a poesía á poesía máis próxima, a da nosa casa, do noso instituto. E comezamos así. Temos despois a Albania, esta nena, que representa o club de lectura de primeiro da ESO. Estamos na biblioteca, xa vedes, separados, guardando as distanzas, coas videoconferencias coas autoras, coa autora neste caso, Dalia Maceiras. Incluso, contestounos a unhas preguntas que lle fixemos. Temos aquí a Miguel tamén, da banda deseñada, un ciclo de primeiro da ESO, segundo da ESO. Claro, sabedes que agora o primeiro ciclo da ESO é ata terceiro, pero, o terceiro sempre se nos achega máis o carro dos de cuarto. Tivemos a Manel Cráneo, que é veciño, ademais é veciño, como non imos tirar a Manel Cráneo, que é do barrio, non? E tivémolo connosco. E temos verdadeiros artistas, entre o alumnado. E despois pasamos xa cos inicios este ano do noso querido club LGBTIQ. Estas son as primeiras reunións. Como xorde? Non xorde realmente como club de lectura. Comeza sendo un lugar de reunión. Porque, como decía Eva Mejuto no seu libro, no de 22 segundos, que é algo que a min tamén me marcou, esa frase dese avó que di que se non se fala, parece que non existe. E entón nos vimos que había esa necesidade de falar tamén destes temas. E entón empezou como unha reunión simplemente para falarmos, para comentar inquietudes e demais, e despois xa surdiu o club de lectura. François Dabó é realmente quen comparte, quen dirixe este clube que está máis na rede e botamos unha man. Yamila, vos presento a Yamila. Tedes que disculpar. É que comentaba Javier que se sentía unha formiga. Imaginade eu como me sinto aquí. Entonces, pegadas do noso clube, non só na lectura. En canta celebración hai no instituto, ali están elas traballando e participando. Este é un TikTok, poñovolo porque é un TikTok moi breve e realmente a mí me gusta. Vale. 8M, están facendo as camisolas, por certo, hai unha grande casa agora textil que o noso alumnado compra, e eu creo que xa nós xa somos tendencia, somos influencers, porque están facendo camisolas como a nós, e como moitos noutros centros vosos. Imos ter que falar co señor Ortega, creo que se chamaba, non sei, non falamos deso. Entón, imos para sí, pero a primeira idea, eu creo que foi nosa, participamos en todo, participan en todo. Parece, claro, es que parece un pouco incoherente, parece como que temos guetos. Non son clubs de lectura que son guetos, son inclusivos. A nosa diversidade é inclusiva, de verdade, vos lo digo porque o vivo todos os días ali. E non só no club LGTB temos xente LGTB, nin moito menos. Estamos os aliados heterosexuais, convivimos todos, e todas por ali. Angie vai nos traer o encontro que tivemos con Eva, a superacelerado, e aí estaba tamén o club. Estivo para máis aulas, virtual en cada aula, pero xuntamos o club LGTB no que na biblioteca e os tedes, aí as tedes, para falar un pouco con ela, porque claro, foi o noso libro case de referencia, o de Eva. E incluso temos alumnado... teño que volver a entrar nesta... do voluntariado que temos na biblioteca, que nos bota unha man, pois forma parte. Temos aquí a Hugo, que tamén forma parte do grupo LGTB. E despois quero amosarvos tamén, sempre o fago mal, verdade? Non do aprendido, como a rapazada. Temos aquí a Musa, porque quero achegarvos a esta xente, este vídeo, un anaquiño do vídeo, vale? Porque seguramente esteades por aquí.
xente da rede educativa de apoio. E este vídeo, un poquinho de música para despertar, que hai xente que está votando aí por unha soneca seguro. Eu estaría o mellor votando unha soneca. Pois un poquinho de música para alegrarnos, vale? Foi grabado na pandemia, pasámolo mal, pasárono mal, e este vídeo sempre axuda un pouco máis. Escoitamos un poquinho. Millones de estrellas de sueños que vas a alcanzar. Amor, amor, siempre arriba. Amor, estás en un paisaje estelar. No mal. Millones de sueños, de ilusiones que vas a contar. Amor, amor, estás ganando amor. Dame tu mano, siempre hay que seguir. Escúchame, pinta un gran sol para ti. Podremos juntos, te lo aseguro. Sonríe al mundo, cree en mí y en ti. Somos la ola, juntos vamos a arrasar. Toma tu tiempo, digamos que quieres bailar. Te quiero al lado, te quiero tanto. Corre conmigo arriba tú y yo. Míralas tan cerquitas, tan. Este é François, a miña compañeira, como di el. Hola compañeira e hola compañeira. Vale. Podedes gozar do vídeo no blog, así temos máis entradas de paso. Imos aló. Non quero roubarlles tempo ás miñas compañeiras. Pechamos xa por aquí, volo o que a entrada. E agora, previsións para o futuro? Pois xa vedes, reactivar plenamente a cooperación coa Biblioteca Ágora, este centro cultural fascinante. Sempre as temos participar na alfabetización informacional co noso alumnado. Temos a sorte de que contan connosco para a súa experiencia de libros viventes e cos nosos clubs, reunímonos. Entón, este ano, claro, por mor da pandemia, tivemos menos colaboracións e incluso chegamos, para nos foi toda unha experiencia, con bibliotecas municipais de fora, de Cádiz, xa vedes aí, tivemos un encontro virtual que foi moi enriquecedor, e que sabían de como traballábamos en Galicia, e iso é grazas a bibliotecas o que fai a asesoría por aquí. Reactivar o club de francés. Teñamos outro club de francés de Lussier, que é que además de Lussier, por qué? Porque sempre viña acompañado dun produto francés. Dun produto francés, un produto gastronómico. E, por suposto, nos sempre, e volvo a remitirme ao da Biblioteca de Babel de Borges, cando aparece que din que se hai un libro susceptible de ser escrito, atopábase nesa biblioteca. E nós como centro, o IES Agra do Orzán da Coruña, se temos alumnos e alumnas que amosan inquedanzas, inquietudes, lectoras, por moi diferentes que sexan, sempre teremos un club para satisfacelos. Moitísimas grazas. Grazas, Yolanda, e grazas por axustarte tamén ao tempo e por contarnos a vosa experiencia. Andrea, tócache. Moi ben. Pois, bueno, antes de nada, darlle as gracias á asesoría, como dixo a miña compañeira, por invitarnos a participar destas xornadas, porque hai moitas experiencias, seguro que igual ou mellores que a nosa, e tamén por todo o que vamos a aprender nelas. Tamén quería comezar dándolle gracias ás miñas compañeiras do equipo de biblioteca, porque todo o que vos vou a contar, sen elas, o seu traballo sería imposible. Nos somos Lendo no Galiñeiro. Lendo no Galiñeiro é un club de lectura que nace no curso 2007-2008, da man que daquela era o profesor de galego do centro e tamén coñecido crítico literario e escritor, Ramón Nicolás. El funda o club xusto cando se fai a primeira convocatoria para crear clubs de lectura nos centros de secundaria en Galicia. Así que estamos no club dende os comezos.
O ano seguinte, amplíase a toda a comunidade educativa esta experiencia e crease un club de adultos. E xa no curso 2018-2019 aparecen as dúas últimas incorporacións, que foron o Club de Manga e o Club de Escoita, dos que vos falarei máis tarde. Bueno, para explicarvos como funcionamos, temos que dicir que ter tantas seccións no club require de moita implicación no profesorado. E ter varias persoas para cada unha das seccións sería o ideal. E este ano conseguímolo, co cal facilita moitísimo a organización e o traballo. Como hai un antes e un despois da pandemia, vou vos contar un pouquiño como funcionábamos antes e como nos adaptamos a estes tempos COVID neste curso. O Club de Alumnado Lector é un club no que hai lectores de xéneros diversos. Intentamos cada ano ir variando, pero ter un pouco representación de todos os xéneros literarios. Dende poesía, novela, relato curto, álbum ilustrado, bueno, un poquinho de todo. Reuníamonos nese oco que temos os luns entre a mañá e a tarde e... espera, que creo que lle din, non? Aquí. Aí estamos, dinlle mal, perdón. Ese oco que tiñamos entre as clases da mañá e da tarde, e tiñamos bastante tempo para socializar a través da lectura, para deixar tamén pegada na nosa biblioteca e falar dos libros. Despois, o Club de Familias, profesorado, personal non docente e antigo alumnado, era un club que se reunía 3 veces ao ano, unha vez por cada variación. Intentábamos contar sempre cos autores dos libros que leíamos. Tamén é un club que supón unha experiencia social, por suposto, pero para nós, sobre todo, é o lugar para establecer lazos coas familias. En secundaria, como sabedes, as familias implícanse bastante menos que en primaria, entón este era o punto onde atopábamos ese lugar para conectar con elas e, sobre todo, para que coñecesen o noso proxecto de biblioteca tamén. O Club de Alumnado Manga xorde por iniciativa deles, o alumnado que encanta ver anime ou ler manga, os otaku, como se chaman eles, pois viñeron a nós que querían crear este club. E, ademais de que é tamén, como sempre, esa rede, esa experiencia social, realmente aquí ten un punto máis, porque nos dimos conta de que moitos alumnos que tiñan como problemas de relación noutros contextos, aquí atopaban o seu grupo de iguais. Un círculo no que compartir intereses. Entón, esta función inclusiva que ten o Club Manga valorámola moitísimo, nos parece moi interesante. Tamén facíamos obradoiros, traíamos xente de fora para facer debuxo manga, rudimentos de xaponés tamén, nalgúna ocasión, e logo estaban as visitas a Comic Con de Moaña, ou a Tui, a Sampaio, ou tamén ao Colla 2 en Vigo. E, por último, está o Club de Escoita. Este nace da necesidade para aquel alumnado que, en principio, di que non lle gusta ler, pero que sí que lle gusta escoitar boas historias. Entón, neste club organizamos de dous xeitos. Por un lado, se crearon unhas patrullas lectoras que durante a hora de ler, en vez de estar os rapaces nesa hora lendo, en certos momentos do ano, ían as patrullas lectoras ás clases a compartir con eles unha lectura que preparaban previamente. Esa lectura, iniciamos con lectura de terror, porque cadrounos con Samaín, pero logo se diversificou e facían poesía, ciencia e lecturas de outro tipo. E outra das ramas deste club de escoita foi que o alumnado voluntario da biblioteca preparou unha serie de contos para a cativada da Escola Infantil Galiña Azul de Valadares, que temos ao lado, e o CEIP de Sobreira. E entón realmente funcionou moi ben, porque os rapaces que foron, xa ves aí na fotografía, ata con guitarra e todo, conectaron moi ben. Foi unha experiencia moi bonita para todos. Pero chega marzo de 2020, o mundo parece que se para, Biblioteca Baleira, Club de Lectura, nuns primeiros momentos, claro, o que nos pasou a todos, non se sabía que iba a pasar, pero o equipo directivo do IES Valadares empezou a traballar enseguida. E empezou a buscar a forma de artellar maneiras para seguir impartindo docencia, para que ningún rapaz nin rapaza se quedase atrás, e empezamos a coordinarnos todo o profesorado, se fixo un horario para que non nos pisásemos as videoconferencias ás clases, e traballouse moi ben. E a biblioteca e o club de lectura tamén estiveron así. Ao principio, o club de lectura tímidamente, mandando propostas dende as redes sociais que tiñamos, que libros favoritos, lecturas, ou que, incluso houve un club de escoita, unha rapaza que nos mandou un conto en vídeo, compartímolo no blog.
E logo xa pasamos, cando xa estivemos un pouco máis familiarizadas coa nova maneira de traballar, pois usamos o Cisco Webex, que era a ferramenta que tiñamos para facer unha reunión por videoconferencia. Como tiñamos pensado xusto o 23 de marzo facer unha reunión sobre álbum ilustrado, pois foron os álbums ilustrados os que teceron estas especie de pontes lectoras entre as nosas casas. E aquí temos que reivindicar o papel da cultura durante o confinamento. A música, a arte e, no noso caso, a lectura, creo que foron o que nos deu un pouco de acougo tamén da ansiedade nestes momentos tan duros. E funcionou moi ben para o alumnado, pero para o profesorado tamén. Entón, con toda esta experiencia, chegamos a este curso e tiñamos claro que o Club de Lectura tiña que seguir existindo, que tiña que ser un lugar seguro, que íbamos a intentar facer todas as medidas, todo o protocolo posible, pero que era unha cosa que tiña que existir. Entón, isto tamén tivemos moita sorte co equipo directivo, porque realmente sabemos, vos seguro que tamén sabedes, que en moitos centros as bibliotecas tiveron que convertirse en aulas, que desapareceron as actividades se viron mermadas por necesidades de espacio, moitas veces non con mala intención, pero que eso foi unha realidade coa que se viviu en moitos centros neste curso. E nos tivemos a sorte que o noso equipo directivo apostou moitísimo porque a biblioteca tiña que seguir aberta, con gardas, e o Club de Lectura funcionando. Entón, isto facilitounos moito traballo. Entón, antes de que empezasen as clases, reunímonos no equipo de biblioteca e empezamos a planificar o curso. Fixemos un protocolo que tiña en conta as necesidades, obviamente as condicións sanitarias, pero tamén as condicións do noso centro. E despois, que tiñamos claro que o Club de Lectura tiña que seguir existindo e tiña que ser unha desas liñas de dinamización da nosa biblioteca, decidimos, como decíamos nos, que tiña que ser o lugar de refuxio seguro para a rapazada neses tempos de incerteza, ese curso que non sabíamos como ia sair. O noso centro organizouse con 2 recreos de 50 minutos. Nun recreo estaba o alumnado de primeiro e cuarto de ESO e noutro recreo os de segundo, terceiro e primeiro de bacharelato. Nós non temos este ano segundo de bacharelato porque acaba de incorporarse o bacharelato no noso centro. Entrou este ano. Entón, con 50 minutos pensábamos que podíamos usar de alguna maneira eses 50 minutos para facer as reunións de Club de Lectura, tiñamos tempo de abondo e, sobre todo, enfocando para os de primeiro da ESO. Porque os máis pequenos, decíamos, que levan medio curso en primaria coa pandemia sin vir, chegan a un centro novo, necesitaban ese refuxio do que vos falaba antes. E entón, formulamos 2 escenarios. O escenario 1 chamámoslle aquel no que as condicións sanitarias o permitisen, e aquí é onde falamos de presencialidade para primeiro da ESO. O que pasa que tamén resulta que se nos apuntou moito máis alumnado do aforo que tiñamos permitido por protocolo na biblioteca, así que tivemos que atomizalos en grupos de menos de 15 personas e sempre respetando a distancia interpersoal, medidas de seguridade, vedes na fotografía, as mesas, cada un tiña o seu espacio. Sempre que podíamos tamén íbamos fora, tanto no patio como espacios naturais que temos ao redor do instituto. O Club de Manga tamén a proposta era presencial. Aquí aproveitamos a axuda dos maiores, porque como cadraban, o primeiro da ESO cadraba con cuarto da ESO, e segundo e terceiro con primeiro de bacharelato, os maiores facían un pouco de monitores das actividades que xa coñecían cos pequenos. Para os máis maiores do Club de Lectura, os que estaban en terceiro, cuarto e en primeiro de bacharelato, a proposta foi mixta, porque non coincidían os de primeiro de bacharelato e terceiro cos de cuarto, entón sí que non evitamos a presencialidade 100%, pero fixemos unha proposta mixta. E por último, o Club de Familias, de profesorado, personal docente, aquí sí que nos pareceu que se xuntaba xente de procedencia moi diversa e preferimos entón facer completamente virtual a proposta. Tamén nestes momentos falábamos do escenario 2, por si nos volvían confinar, no que sería completamente virtual a proposta, pero afortunadamente non tivemos que empregalo este curso. E despois de todo este esforzo organizativo e como funcionamos na primeira avaliación, houve un cambio nos horarios do centro e na segunda e na terceira se pasou a ter un recreo solo compartido por todo o alumnado e de 35 minutos. Así que, de novo, nos vimos ante o reto de adaptar as actividades a menos tempo, pero, inda así, seguimos adiante. No Club de Lectura para rapazada en xeral, do que eu son mediadora, sempre intentamos, que ademais de que o grupo, chamamos o grupo de pequenos e o de maiores, entón, teñen lecturas principais distintas, pero sempre intentamos buscar unión entre eles. Por exemplo, este ano foi un álbum ilustrado, un relato de Galeano sobre as irmás Mirabal para o 25N, para que teñan tamén cousas en común entre maiores e pequenos. E logo nas actividades, tamén teñamos pouco tempo, pero nos axudou moito,
que non perder de vista a lectura, porque a veces parece que nos obsesionamos coas actividades e o que é ler o libro e disfrutar das súas opinións e de que esta xente que a verdade que sorprenden moitísimo, non? Todo o que ven eles nos libros, etc., queda un pouco atrás. Entón, nos intentamos facer actividades dinámicas curtas, sobre todo ao principio para que se coñecesen. Aí á esquerda vedes unha que fixeron os maiores, por exemplo, do libro Desconocidos, de David Lozano. Dentro do libro hai un momento que hai unha especie de cuestionario entre os rapaces que aos adolescentes lles encanta de que signo de zodíaco eres, grupo favorito, a música, e entón, pasaron a Canva, fixeron esa plantilla con Canva e repartiron entre todos e de maneira anónima despois remexemos e tiñas que adivinar que persona estaba detrás deses gustos. E entón foron así dinámicas ao principio para que se coñecesen. Cos pequenos tamén, co libro de mentira, fixeron unha dinámica que eran 3 cousas da túa vida, pero unha tiña que ser mentira, claro, e o resto tiñamos que descubrir cal era. E logo máis adiante empezamos a empregar, como nos vedes aí en círculo, os círculos proactivos. Isto ven porque fixemos estamos facendo un PFPP no centro de prácticas restaurativas. Non sei se coñecedes, son para evitar conflictos ou en caso de que existan, saber como mediar neles. E unha das estrategias que nos ensinaron foron os círculos proactivos, nos que os rapaces lanzas unha pregunta, non é obrigatorio que contesten, pero van creando así, tecendo lazos, creándose como unha situación así de máis confianza entre eles. E co libro de Invisible, de Eloi Moreno, que trata dun rapaz que sufre acoso e pensa que ten un superpoder, porque como ninguén ve ese acoso ou parece non velo, pensa que é invisible, pois a pregunta foi obvia, se tiveses un superpoder, cal sería e por qué? E entón eles gustoulles tanto que todos sempre piden un círculo proactivo, empezamos así, e ademais que une moi ben con despois o faladoiro do que contan do libro. Ao final, agora fixemos tamén algunha manualidade, algunha selección de frases, neste caso do tema do acoso, pero xa agora, últimamente, porque ao principio de curso ni siquiera nos deixaban pegar cousas nin facer ninguna manualidade polo protocolo. O Club de Lectura de Familias funcionou virtualmente, como vos dixen antes. A mediadora Isabel López, ela elixiu as lecturas, o que sí que tiñamos claro é que tiñan que ser en galego e de mulleres este ano. Entón, escollimos Enderezo Descoñecido, porque podemos ter a traductora en galego, en Malazar, que asistiu a nosa videoconferencia, como vedes aí. A segunda avaliación estivemos con Moncha Fuentes e como o Mar que nos leva e como unha áncora de Iria Collazo para a terceira avaliación. E é moi interesante contar cos autores e autoras, neste caso, autoras, porque a verdade é que ves todo o proceso creativo que hai detrás do libro e aos que formamos o Club de Lectura de Familias, personal no docente, tamén é unha visión que gusta moito. O Club Manga, os mangas que leen elixen eles, os rapaces propoñen e despois, por votación, van decidindo, organizando. Claro, este club é mediado pola profesora Eugenia Fernández. Este ano, como non podía vir xente a darnos os obradoiros, pois foron os propios rapaces os que os impartiron. E aí tedes a esquerda a Abigail, que está facendo obradoiro de debuxo manga, tamén fixo un de debuxo chibi, que eu coñecín este ano, personalmente. A dereita temos o profe Ismael, que é especialista en rol e tamén fixo unha xornada con eles para explicarlles como funcionan estes xogos. E agora o que temos en mente, o que están realizando os rapaces, como podedes ver aí, é este mural manga nunha das paredes do instituto. Entón, nos recreos, esperemos rematalo en xuño, pois dedícanse a pintar este mural, que se está quedando moi ben. Tamén agora ao final, con un grupo moi reducidiño, fomos a un estudio de dobraxe, que acabaron aí dobrando tamén debuxos animados, Iberolusa, en Vigo. E logo deste club hai que mencionar unha cosa moi importante, que destas redes que se tecen tamén co profesorado, porque hai un grupo de WhatsApp de profesores que coordinan clubs de manga da provincia de Pontevedra. E un grupo moi activo, con moita xente que propón moitísimas ideas e que ademais logo facemos para quedar entre nós. E grazas a eles conseguimos este ano facer 2 videoconferencias con Oriol Estrada e con David Rubín, e o mes de maio para os rapaces do manga é o mes da Comic Con de Moaña. Entón, ese se para o mundo porque hai que ir a Comic Con de Moaña. O ano pasado non puido ser e este ano parecía que tampouco iba a poder ser, pero grazas aos institutos das Barsas e Paralaia, que fixeron un esforzo enorme por crear o evento online vía Discord. E entón fixeron igual, concursos, xogos, e aí todos aí va adiante, quedaron encantados. Tivemos 3 rapazas finalistas no concurso de debuxo manga, e entón, claro, estiveron aí contentísimos. E o Club de Escoita seguiu igual, a esencia mesma, pero de maneira virtual.
Por exemplo, para a Semana da Poesía, pois cada rapaz leía unha poesía en unha lingua distinta e o subimos á aula virtual, así que esa semana, a hora de ler, os profesores entraban na aula virtual e os rapaces escoitaban os seus compañeiros pois recitando as poesías. A outra vía que vos contaba antes, non? A de ir aos centros, pois o fixo igual, pero mandando vídeos. E ademais son vídeos gravados no espacio audiovisual do noso centro, que este ano se está dotando moitísimo, e temos rapaces voluntarios. Entón, xestionaron todos os propios rapaces voluntarios do espacio audiovisual coas rapazas, que neste caso mulleres, voluntarias do Club de Escoita, mediados pola profesora Virginia Salgado, que daban antes, que se iban a vestir, que se iban a poñer, quen iba a falar, e despois facían a grabación. Así que mantivemos esa esencia. Bueno, este foi un ano de retos, non? Por iso tamén titulamos así a charla. Foi difícil levar a cabo moitas veces, como sabedes, as reunións por todo o tema do protocolo, a ameaza que sobrevoou varias veces da comunidade educativa de que iban a volver a confinarnos. Pero, a pesar de todo, pois a rapazada seguiu aí, o club seguiu funcionando, entón isto nos deu como moito ánimo co que pode ser o ano que ven. E empezamos a pensar en ideas para levar a cabo o curso que ven. Porque, bueno, os contar ao principio, non? Que detectando necesidades se crearon o Club Manga e o Club de Escoita, pois este ano viñeron a nos os rapaces de terceiro da ESO que querían crear un club de diversidade, non? Como fixestes vos. E nada, creárono, empezaron con obradoiros, por exemplo, aquí á esquerda están facendo chapas, que dese fixeron dous, unha de chapas coa bandeira en xeral da diversidade sexual e tal, e este que é co seu logo, que xa crearon o logo, abriron a conta de Instagram, isto todo os rapaces, eles solos, rapazas. Despois contactamos os profesores con Pristila, que é unha especialista en coeducación, en educación contra a violencia contra a muller, políticas de igualdade, que lles dou tamén así unhas pistas, como seguir. E entón, claro, dende o Club de Lectura xa dixemos que o que nos falta é o que tedes vos, nos falta a lectura aquí. Entón, para o ano que ven, queríamos propoñerlles, pois, sexa 22 segundos, sexan moitísimos libros que hai agora, banda deseñada, pois que hai de todo. Con este tema, pois, metelo de alguna maneira tamén neste club. Outra necesidade que vimos no noso centro, nós temos moitísimo alumnado con necesidades de apoio educativo. Usan moito a nosa biblioteca, temos materiais para eles. E a radio, bueno, é un filón. Están facendo todos os venres un programa de Meteo Valadares, nos dan o tempo, fan en directo. E entón, claro, nos vimos que necesitamos un club de lectura fácil para este alumnado, porque o dereito á lectura, a cultura e o acceso á información é para todos, e tamén para eles e elas, así que é tamén outra idea. E, claro, tanto neste caso como nos clubs que vos decía antes, que vos falei do de diversidade porque deste ano, pero tamén se creou club de matemáticas, club de ciencias, queremos que a lectura sexa ese punto de unión entre todos, non? Que dé cohesión un pouco. Non fai falla ao mellor que lean tanto como lemos os do club tradicional, pero é certo que existe alumnado que non entra nese formato do club tradicional do club de lectura e que pode atopar na lectura tamén, non? Ese momento. E logo quería rematar dándolle as gracias, pois, aos rapaces e rapaces estupendos que temos todos, non? Seguro que vos nos vosos clubs tamén, que tiraron de nós este ano, que, como decía ela, pedían, por favor, que existisen esas reunións, que nos acompañaron nesta viaxe neste ano tan duro e que, sin a súa ilusión, os nosos clubs non serían o que é realmente. Deixo vos aquí as redes sociais, a nosa biblioteca é o sobreral das palabras e aí centralizamos todo o que facemos. Sobre todo, por se alguén ten interese, ver algún vídeo do Club de Escoita ou profundizar un pouco máis, pois aí casi semanalmente vamos colgando as actividades que fan os rapaces e podedes atopar aí máis información. E nada máis, moitas grazas pola vosa atención. Genial. Moi ben, Andrea, gracias. Gracias outra vez, igual que a compañeira, por ser tan puntuais, Nine? Impresionante, Non adoita pasar isto, Non teño nada que decir. Bueno, pois entón, continúas, Nine. Gracias, Paco. Bueno, gracias, Paco, gracias a asesoría por convidarnos. Titulei así porque, en realidade, hai máis ou menos 3 semanas unha compañeira miña a que quero liar para o próximo curso para que se encargue dun grupo de lectura me preguntaba, non? Me preguntaba, pero bueno, pero vos que facedes no club de lectura, non?
Entón, vou a contar un pouco, vou aproveitar a presentación para a ver se a lío tamén, e conto un pouco o que facemos no Club de Lectura. O que vou contar non é só o que facemos no Club de Lectura no que estou actualmente, no IES de Brión, senón tamén cousas que se viñeron facendo no meu centro anterior, no CPI Progreso de Catoira. Seguramente recoñeceredes moitas actividades que facedes vos, porque en realidad se trata de copiar. Se trata de copiar as cousas boas, de poder replicalas, de poder asustalas aos grupos de lectura que temos en cada momento. O primeiro, cando pensamos en montar un club de lectura ou en dinamizar un club de lectura, temos que pensar para quen, a que nos diriximos, non cal vai ser o noso público. Eu, en realidad, penso que temos dous grandes públicos ou dous grandes obxectivos de público. Hai un primeiro público que nos busca, que ten que ver con ese público que xa se autoidentifica como lector ou como lectora, que xa chega ao instituto con un hábito lector desde primaria e, polo tanto, o que tese que alimentalo e o que tese que cuidalo para que se sintan cómodos en esa autoidentificación como lectoras, non? Pero nós tamén nos queremos dirixir e tamén queremos buscar a outro público que non se autoidentifica como lector de primeiras e que seguramente non está no centro do mundo no sociograma adolescente. Entón, ese tamén é o noso público e tamén o imos buscar. A veces hai que buscalo, non vai chegar voluntariamente, digamos, entón tamén temos que ir buscalo. E o que queremos para eso é que o Club de Lectura sexa un espazo de bo trato, un espazo onde todo o mundo se sinta cómodo e cómoda e onde non se xulgue nin por habilidades nin por outro tipo de cousas. Entón, bueno, temos público, sí, pero que? Para que? Para que vamos facer? Primeiro, vou empezar polo que creo que non debemos facer, por experiencias pasadas e porque creo que debemos evitalo. Temos tendencia, ou en algún momento hai alguna tendencia, digo porque eu tamén son profesora de lingua estranxeira, pero de lingua, é a considerarlo unha extensión dunha clase de lingua ou un complemento dunha clase de lingua. Eu creo que non debe ser eso. Debemos evitar contaxiarnos da docencia en clase e non traspasalo aí. Aínda que vamos a traballar moitas competencias no Club de Lectura, pero debemos separalo. Tampouco creo que debamos vencellalo coas notas e nin con esa valoración específica que temos que facer, que nos obrigan a facer. Para eso xa están outras actividades que temos na programación en cada materia e iso está ben. E tamén debemos evitar que sexa un espazo de competitividade, ni de lucimento personal. Entón, por poñelo en positivo, sobre todo, que sexa un espazo de bo trato, que sexa un espazo onde se podan escoitar e onde se podan falar libremente, onde se sintan queridos e se sintan respetados. E están en un momento onde a identidade é moi importante e, polo tanto, o noso traballo vai ser reforzalos nesa identidade lectora. Tamén vamos a aproveitar para presentarlle distintas ferramentas e distintos soportes, tanto para comprender como para expresarse. Bueno, pois vamos a ofrecer eso, autoidentificarse, sobre todo que non sexa unha actividade vergonzante a lectura. Estamos competindo nun terreo cada vez máis complicado, onde as adolescentes e os adolescentes teñen múltiples estímulos e onde as identidades as temos que pelexar cada vez máis. Tamén é un ámbito para moitos e moitas adolescentes de deixar de ser invisibles. Hai menos dunha semana, unha rapaza de primeiro da ESO, a conta do libro invisible, que tamén estamos que estivemos lendo, díxome que estos meses foran fantásticos porque se deixara de sentir invisible. E iso, pois, é moito, non? Ten que ver con escoitar e con ser escoitados, non? Ten que ver con que lles deixes un ámbito onde se sintan cómodos, non? Así que
Eso é o que ofrecemos, é un espazo de bo trato onde escoitemos e o intercambio entre iguais que falaban tamén as compañeras e que nos permite abrir fiestras tamén ao mundo que lles espera. E ler, claro, que para eso estábamos. Entón, en ese ler entramos nós, se non entráramos antes, o importante da escolla das lecturas e da mediación que nos vayamos a facer delas. Como mediadoras, eu creo que temos 3 ámbitos de traballo, de actividade, que son o primeiro, a escolla das lecturas, ou polo menos unha preescolla. Logo, propoñer actividades que cohesionen ese grupo e que o alimenten. E, por último, tamén avaliar o que facemos. Creo que é importante botar o ollo atrás para saber o que facemos, tamén para melloralo e para seguir aprendendo. Neste primeiro ámbito, na escolla de lecturas, tedes aí unha foto de unha escolla. Como vedes, en este caso, tratábase de, se fai unha primeira preescolla, unha preselección. En esa preselección é variada para que todos xéneros, linguas, en fin, se pode escoller entre varias cousas. Cando facemos unha escolla dunha lectura, deben ser lecturas que abran camiños, que os podamos vencellar a outras lecturas, que podamos seguir percorrendo ese camiño. Tamén que nos acheguen novos xéneros. Non existe só a narrativa, existen outras múltiples fórmulas para traballar con eles ademais. Isto ten que ver con algo que cada vez me preocupa máis, que é a loitar contra os prexuizos lectores. Todas temos prexuizos lectores. O non leo desto, o solo me gusta desto. E os rapaces e rapazas que se achegan a nós tamén os teñen. Ben sexa moitas veces coa lingua, moitas veces cos xéneros, ou moitas veces porque me gusta isto e xa está. E me gusta por qué? Porque o coñezo. A veces non me gusta porque non o coñezo. Entón, un dos nosos obxectivos creo que debe ser abrir fendas por onde pase a luz. E, por último, é tamén educalos como consumidores de cultura. Todos e todas somos consumidores de cultura. Cada vez que escollemos un libro, o escollemos por unha razón, senón por outras. O escollemos a veces porque unhas editoriais tamén teñen máis poder que outras e tamén son capaces de ofrecernos, de achegarse máis a nós. Aí eu creo que tamén temos que ter unha reflexión tamén para saber por que escollemos as cousas, que é o que nos leva a escoller unhas cousas e non outras. Isto en canto a escolla de lecturas. En canto a proposta, en esta escolla de lecturas, para facer unha boa escolla é importante tamén coñecer os seus itinerarios lectores, para saber por onde queres abrir o camiño. Falaban das posibles lecturas relacionadas, ben por xénero, ben por outros ámbitos, e, sobre todo, achegar a lecturas aos que non chegarían por eles mesmos. Que quero decir? Que hai lecturas ás que eles xa van chegar, ben polo poder da industria, ou ben porque xa está no canon do que eles van do que se programa en cada materia. Por lo tanto, eu creo que nós sí que temos ámbito para traballo para abrir terreno. En canto a proposta de actividades que podemos facer nos grupos de lectura, eu os resumiría en 4 cousas. Primeiro, eu non renuncio ao analóxico, aínda que hai que integrar o digital. Outro é promover a escoita activa, integrar habilidades distintas. Eles se xuntan en un grupo no que a priori non se coñecen e teñen que, digamos, relacionarse con xente nova e con xente con distintas habilidades. Hai xente moi brillante en moitos ámbitos, pero non en outros. Integrar habilidades, integrar formatos e integrar alfabetismos tamén. Temos aí 4 exemplos distintos, en 4 momentos
distintos. Os dun lado son pre-pandemia e os dous seguintes son post-pandemia, como vedes polas máscaras. Bueno, un exemplo moi naif, pero un exemplo moi naif do analóxico, que a veces funciona ben. Pois este é un simple corcho na entrada, donde se anuncia as lecturas que estamos facendo, as citas que temos pendentes e algunhas opinións. Isto que parece algo, bueno, chorra, sin maior importancia, a veces funciona mellor que ter unha conta de Instagram dedicada solo a isto, porque aí chega a xente que non se pasa polo Instagram e que simplemente pasa por diante, non? Porque é importante tamén mostrarlo á comunidade, mostrar o noso traballo á comunidade e que saiban que é o que estamos facendo. En este tipo de línea, este sería un exemplo tamén dese tipo, con cómics lidos, con banda deseñada. Seguimos co analóxico. Este é un exemplo tamén de mostra de traballo con personaxes, de un libro que coñecedes todos, un clásico. E se trata de traballar con os personaxes. O único que hai que facer é fotocopiar marcos de cadros e repartilos, non? Para que se traballe en común. Isto mesmo se pode replicar en digital, vale? Non ten problema. Seguindo co analóxico e con outro exemplo de libro, en este caso é un xogo que conocedes todos e todas, que é un xogo de ir dando pistas, de máis xeral a menos xeral, para intentar que non adiviñen o personaxe que te tocou. Este é sempre un traballo colaborativo, vale? Non se trata de quen acaba antes, nin quen o fai mellor, nin nada. Un traballo sempre en grupo e sempre colaborativo. Bueno, aquí un exemplo de digital. A mí me gusta moito esta actividade, as 9 de palabras. Creo que é un exercicio moi bo de síntese, tamén de mistura entre o plástico e o entre o plástico e bueno, e o cerne da lectura que están facendo, non? É curioso tamén comprobar como a escolla das palabras para definir esa lectura. Isto se pode facer con personaxes, con lecturas ou con sagas, ou con visionado de películas. Este está feito con Taxedo, pero tedes un montón de programas que podedes utilizar, non? Nada, os clásicos concursos de preguntas, non? Sempre colaborativo, vale? E tamén xogos de pistas. Este xogo de pistas estaba pensado, non se aprecia, pero, bueno, teñan que descubrir unha palabra con cada pregunta. En cada palabra está marcado, hai un guión vermello, bueno, teñan que xuntalas todas para conseguir atopar a clave final e poder desenvolver o biscoito que lles esperaba. Isto, por suposto, prepandemia. A ver se podemos replicar o ano que ven e poder seguir descubrindo biscoitos para merendar, non? Xuntar tamén habilidades distintas, o debuxo, en este caso era cos personaxes dun libro. Cada quen se facía unha idea física das descripcións que iban saindo, pero tamén en este outro exemplo facendo un bestiario. Esta foi unha actividade que se nos quedou a medias porque nos pillou o ano pasado co corte de actividades. É un libro que vos recomendo tamén porque nos deu moito xogo. En este caso intentamos facer un bestiario ao xeito do que nos ofrecía o bestiario científico de Anxos Nogueirosa de Antonio Fraga. Bueno, outra actividade moi sinxela. Esta é unha actividade con un folio doblado de unha forma determinada para que acabe sendo un mini caderno. Esta é unha actividade que utilizamos para traballar, cando se traballa con manga ou con banda deseñada que se lea rapidamente ou con relatos, os poden ir anotando e tamén apuntando as súas impresións para poñelas en común, non? Logo tamén un recodo que teñen que sempre les gusta moito. Bueno, esta é unha actividade de educación ao consumo. Gústame facela unha vez en cada curso. O que facemos é o seguinte.
Se fai a escolla previa de libros, se forran con un papel de xornal, e se atribúe un número a cada un. Eles só poden escoller o libro polo texto. Non teñen máis datos. Non teñen datos de título, nin de autor ou autora, nin de nada máis. É moi complicado. É moi complicado, entón, pero bueno, van escollendo e sobre todo van vendo o que non queren. Finalmente, deciden cales son os títulos que queren. A segunda parte desta actividade é facer o mismo, pero só lendo a contracapa do libro. Solo con esa información. Por suposto, sempre que se fai isto, a primeira escolla é completamente distinta da segunda. Quer decir, se escolle algo completamente distinto solo con información de texto que solo con información que nos dá a editorial, non? E, por suposto, se ofrecemos un libro con faixa editorial e outro sin faixa, escollen o da faixa, sexa o que sexa. Pero lle está tamén para reflexionar por que escollen un libro e non outro. E lle está tamén, bueno, nos dá a todos para pensar a importancia do deseño editorial. Se hai aquí alguna editorial galega, por favor, que o recolla, porque sí que é importante como presentas, a tipografía que utilizas, o papel que utilizas, é importante para cando facemos esa escolla, non? Bueno, no noso caso, temos unha radio fantástica, Radio Embrión, que utilizamos. Nós temos un programa que se chama Libroneses na Onda e no que utilizamos cada vez que temos unha lectura. Aí estábamos con unha sesión con Bigwater, con Antía Yáñez, non con ela, sino sobre o libro, non? Entón, en cada sesión, unha dos integrantes do club a prepara e sirve de dinamizador ou dinamizadora. Isto logo o subimos a nosa radio e é un programa habitual. Coa radio tamén fixemos lecturas dramatizadas. Isto é absolutamente recomendable, é un exercicio moi bo, ainda que neste caso non o poderon preparar moito, pero é moi bo utilizar o teatro e para eles é moi divertido tamén. Isto non é porque temos radio, pero isto se fai con un móvil tamén, entendámonos, quer dicir, gravar, a radio, vos recomendo que poñades unha radio se podedes, porque nos dá moito xogo, pero senón tamén temos outros elementos que nos poden valer, non? Para facer un podcast e para subilo. E ademais a radio non o vamos a poñer, eso que vedes en negro en vídeo, pero o que está detrás, que non o lanzamos, é un vídeo con preguntas á autora, nese caso a Némora do Río, que é unha autora de manga, de a proba de auga, e o que fixeron os rapaces e rapazas foi preparar as preguntas. Tiveron que organizarse, ver que o que se repetía, que o que non se repetía. En este grupo en concreto temos rapaces con diversidades de todo tipo e foi moi interesante ver como se axudaban a preparar tamén as preguntas uns a outros e a salir ben en cámara e a todo. Non fai falta tampouco ter unha cámara de vídeo, fai falta ter un móvil e xa está. E por outra parte, o que nos deu a pandemia tamén foi o uso de videoconferencias tamén. Antes só facíamos encontros con autores in situ, agora eso se nos abriron aí unhas portas que nos axudan moito, porque nos axudan moito tamén desde o punto de vista organizativo para os centros e para todo, encontrarnos con eles e con elas desta forma, non? Sigo. Por último, as nosas e os nosos booktubeiros. Falábamos da radio, falamos tamén do vídeo. Isto é un minuto. Se lles reta a que presenten o libro nun minuto. 60 segundos. Poden ser 59 ou 61, pero esa é a marxe que damos, non? Entón, teñan que preparalo, guionizalo, ver a ver se eso é o que queren decir e finalmente decilo, non? Aquí están Nerea e Agit facendo... E isto tamén é un programa, os temos subidos na nosa canle de YouTube. En ese caso era con Un monstro ven a verme.
Por último, que falábamos, pois avaliar. Podemos avaliar analóxicamente, sempre o facemos, tamén para ver como foi e por onde queremos ir, que cousas funcionaron máis e que cousas funcionaron menos. A veces a nosa impresión é unha, pero a deles non ten moito que ver. E é unha cousa que vos animo a que utilicedes son compilalo todo. En este caso, eu o fago con vídeos. Eso axuda moito a ter perspectiva, porque a veces só nos acordamos do último que fixemos, pero, bueno, se vas vendo ao longo do ano, pois acabamos facendo un montón de cousas. Tamén é bo para eles, para que les o vexan, porque eso lles dá feedback e tamén lles trae unha perspectiva de onde empezaron e onde están agora, e iso é tamén, bueno, moi interesante. Tamén nos vale para outra cousa, que é promover o club de lectura para o ano seguinte. De eso se encargan eles e elas, de presentalo, de facer a presentación aos seus compañeros e compañeras no seguinte curso. Non vou poñer os vídeos, vostedes tanto no blog os podes ver no blog, vale? Nada, non esquecer o importante, que saian mellores persoas do que entraron. Queremos os clubs de lectura tamén para que aprendan a estar no mundo e para melloralo. E nada máis. Grazas polo escoito. Cumplín. Bueno, pois, penso que cumpliste esas tres dun xeito xermánico, punto por punto, os tempos perfectos, e aparte, o que decíamos ao principio, penso que tamén cumpliron, para min, polo menos, non? Para a miña sensación é que as tres comunicacións fan como tres capas, non? Tres capas diferentes dunha realidade, non? Desde as experiencias compartidas e as posibilidades de enriquecer os clubs en colaboración, non? Con outros centros, con outras entidades culturais das que tedes esa experiencia tan fantástica na Coruña, en outros lugares de Galicia tamén, hasta pasando por ese intermedio, non? De decir, tantas iniciativas diferentes, tan distintos poden ser os clubes, non? Dependendo das temáticas, con esa iniciativa do Club de Escoita que me parece que é como moi inspiradora, non? E os outros, e estas reflexións de Nini agora que van a capa, digamos, máis interna desta cebola, non? Que é, pois eso, para quen, e como, creo que foi, bueno, eu pensaba que iba a ser, superou as expectativas totalmente.